os lleváis ser un día de ses, quedan que contar. Todos andan ledos, a verros están a cantar, porque hoxe a sorte petouche na porta por fin. Hoxe se preguntas, seguro que che din que sí. Hoxe vas obter o que sempre quixeches obter. Vas bater ti todos os récords e vas ir alén. E o día de ahora che un entre un millón. O día en que Jerry por fin é cazado por Tom. Preventivo, por si acaso todo sae ben, se sobran ou non os motivos, o centro pra dentro e amén. A dor vai facer as maletas, xa non queda pena ninguna, e Pierre non dou unha, chegou de primeiro a meta. Usarnos de superar a perfección. Oxe outro equipo non vai intuir o balón. Entre catro trevos de catro folliñas que ven, deches cunha busta e non ensuciaches os pés. Propoño un brinde preventivo, se acaso todo xa é ben, se sobran ou non os motivos, o centro pra dentro e amén. A dor vai facer as maletas, xa non queda pena ninguna, e Pierre non dou unha, chegou de primeiro a meta. ¿Eres un cachiño? Ningún. Ni siquiera a ti, Javier. Mira que en bocata de tortilla do Nariño, ¿eh? Sergio, ¿qué fas? No molestes. Pues yo tengo un sitio de abondo. Que no molestes, ven aquí, anda. Pero a ver, ¿tú piensas que les molesto o algo? No, la verdad es que me da igual lo que piensen ellos. ¿Que era un cachiño de tortilla? Ah, sí, hombre, atienden de coña. Como que non, sei unha tortilla do Nariño de Santiago. Pois por iso, mira, non amoles que eu fun andando ata Santiago para coller un bocata de tortilla do Nariño. Estaba lendo os poemas de Javier. Sí, sí, estabas lendo os poemas de Javier, podes seguir. Sí, entrou un me antollo, como a ti. É que esta tortilla é maravillosa. É un tesouro, é a tortilla suprema, unha tortilla divina. E un Santiago comíaos todos os días. Que rica está. Sí, é todo iso, pero este bocata de tortilla é meu. Que ti non sabes apreciala, que non estudaste en Santiago. É que eu son un lector moi activo. Sí, pero non sabes apreciala. Ah, sí, ti crees? Mira como aprecio. Que fago con él? Xulián, que fago con él? Se queres unha tortilla, mércala. Dame esa maldita tortilla. Para, para quieto. Que me avisa non é traidor, eh? Que me dá esa tortilla. Para, home, para. ¡Oh, tortilla! ¡Oh, tortilla! ¡Asasino! ¡Mataste tortilla! ¡Qué niño, no! ¡Animal! Pero que vou facer eu con estes dous? Menudo espectáculo que estades a dar, eh? Señorías, perdoade. Bueno, é que
Xa sabedes que co tema da inflación os artistas vamos un pouquiño sustos, últimamente. É falar de comida, póñense nerviosos. Pero tranquilos, que non morden, Pedro, Sergio, comportadevos. Claro, ti como comeches hoxe? Estadesme a vacilar? Eu non comín. ¡Caladeo! Logo vos preguntades por que temos tan mala fama. Pero que a tortilla... Por favor, Ti deixa. Que agora, como está diante dos poetas, pois ten que facerse a culta. Claro. Vai de lista, logo non ten un can e se debe pensar que é Melania Cruz ou algo así. Xa sabes como vai isto, home. Pero bueno. Sabedes que vos escoito, non? Mira, temos que parar de sufrir estas faltas de respeto. Se pasamos dela e montamos algo... Podemos montar un fronte popular. O fronte popular da tortilla. Sí. Mira, claro, xa o teño. Ese, falamos co estatuto de artistas para poder ter, non sei, unha xudiña así. Como que todos os artistas teñamos un bocata de tortilla do Nariño gratis. Javier, ti imagina. Chegas un día a túa casa... Despois de traballar aí cos nenos no cole, e vas te poñer a escribir poesía. Entra ben unha tortilla antes ou non? Home. E non se quere mollar. Pero bueno, é boa idea. Pois a mí entraríame ben, que queres que che diga? Ou non, alcalde, non sería boa idea. Si, sí, verdad? E Marcos, a mellor antes de editar unha tortilla boa... Home, así, sí, verdad? Sen ceboliña. Ves, ele se gusta tortilla, que tes tía amargada aquí. Bueno, me xordeixámola, sí, non? Sí, que te parece a ti o noso plan? Non che parece ben? É a súa cara de que se non presentamos isto non cobramos. ¡Ostras! Efectivamente, así que sodes parvos ou qué? Queredes te arrose, non? Sí, benvidos e benvidas a 14ª gala de entrega de premios do Veterano Taibo. Hoxe o aniversario deste certame, o máis prestixioso do Val de Miñor e tamén dos máis prestixiosos de Galicia. E tamén hoxe é o aniversario de Victoriano Taibo, o 138º aniversario do seu nacemento. Efectivamente. Este certame xa é mozo, xa cumple 14 edicións. Aquel proxecto que naceu da man do Concello de Gondomar é tamén do Instituto de Estudos Millorans. Ademais, bueno, agora tamén coa colaboración da Editorial Galaxia. E agora... Hoxe queremos homenaxear a poeta e profesor Javier Rodríguez González, gañador desta edición, coa súa obra Xeración, breve tratado de males inespecíficos. E a seu lado temos o alcalde de Gondomar, Paco Ferreira, o director de EN, Juan Hermida, e o director de Editorial Galaxia, Marcos Calveiro. Pero sí, hoxe vimos a falar de Veterano Taibo, non? Uh-huh. Para falar de Veterano Taibo, que nos falta? Pois... saber de algún experto que nos conte a historia de Veterano Taibo, non? Eu teño unha persoa que é a perfecta para iso. Xulián, Maure, un ilustrísimo de Ben e de Gondomar e de Nigrán e de todo o Val de Miñor, por favor, un forte aplauso. Non se ve nada. Moi boas tardes, amantes da poesía, incluídos as autoridades. Estas palabras que vou ler son de quen tiña que falar aquí, que Miguel Mouriño, que é a primeira vez que falta a esta cita da entrega do premio Victoriano Taibo. El sinteo moito e mandoume tres folios que poden levar 11 minutos lelos, pero deronme nada máis que 5. Entón vou facer unha escolma avisando que os tres folios van ser publicados na nosa revista no próximo número. Xa dixeron, bueno, o que máis me gustou foi iso dos aplausos preventivos, porque xa estou aplaudido, e xa entrei con aplausos. Entón, todas as
dificultades que eu poida ter en ler estes folios e facer as colmas, pois nada, están perdoadas. Tiña pensado decir que hoxe é o día do cumple de Vitoriano Taibo. Hai 138 anos que naceu en Santiago. Miguel Mouriño di aquí que nesta data tan especial quero enviarlle un cariñoso cumprimento á súa familia, a filla Gloria e os netos Hildara, que perdeu o avión, iba a estar aquí, pero non pudo, Rubén e Fuco. Falar de Vitoriano, todos os que estamos aquí, seguramente que xa escoitamos falar. Estudiou magisterio na Escola Normal de Compostela. Toda a súa actividade profesional dedicou ao ensino, primeiro en centros privados e logo en públicos. Actividade que guiou a súa docencia por unha dúcia, casi unha dúcia de escolas e lugares dende Ponte de Mera hasta Vigo. Hai constancia da alta valoración que mereceu o seu labor docente en diversos lugares, incluído o do desterro, porque foi desterrado. Houve un tempo que aquí se desterraba a xente. Pero as mostras máis evidentes proveñen de Morgadáns. Aquí veñen unha serie de citas de como os de Morgadáns aplaudiron e reconoceron o seu traballo. Tamén o traballo de Vitoriano Taibo nas Irmandades da Fala desde o ano 1916. É un dos párrafos que vou deixar para a lectura posterior na revista. En vida publicou tres obras, dous poemarios, Abrente, versos galegos, en 1922, e Da Bella Roseira, Cántigas Orixinais, en 1925, e unha obra narrativa, Da Agra Berta, Contos e Lendas. En todos os casos, a aparición destes libros foi saudada efusivamente por moitos intelectuais, algún dos cales publicaron críticas moi favorables en diversos medios e outros fixeron esa crítica ou esas gabanzas por vía epistolar. Taibo foi, pois, unha persoa sobranceira no mundo da cultura, premiado en varias ocasións, membro da Real Academia Galega, do Instituto Histórico do Miño, do Seminario de Estudios Galegos, poeta, narrador, colaborador en prensa, conferenciante, reclamado para participar nos máis diversos actos, para escribir prólogos, para participar en xurados, para colaborar en revistas. Pero era, sobre todo, un creador que seguía escribindo e que deixou inéditos algunha presa de poemas, algúns xa en forma de libro, Abicedo e Cabrinfollas, que publicou en 2008 a editorial Follas Novas en edición preparada por Armando Requeixo. Participou constantemente nos distintos ámbitos da vida ciudadá e veciñal. A él acudían en todas aquelas personas que tiñan algunha xestión que estimaban que él era o máis cualificado para botar unha man. Levaba os seus alumnos a recibir clases prácticas en plena natureza. Dedicáballes con frecuencia horas de lecer en días que non eran lectivos. Os seus alumnos lembraron durante moito tempo os días do Papaventos. O mestre enseñáballes a confeccionalos e a voar estes xoguetes. Mantiña animadas conversas cos veciños, co párroco, cos mestres das parroquias veciñas. Participaba en actos públicos, locais ou municipais, como na homenaxe que lle fixeron o padre Hermida. Participaba en celebracións como a proclamación da República, en mítins a prol do Estatuto, en compaña de líderes políticos como Castelao, Alfonso Ríos ou Paz Andrade.
en Morgadans, era unha persoa admirada, querida e respectada, como demostran os comentarios cariñosos dos seus ex-alumnos que vivían aínda no ano 2008, cando o IEN organizou varios actos na súa honra. Como demostra a homenaxe que lle tributaron os seus ex-alumnos emigrados en Montevideo cando el se trasladou a traballar a Vigo. Como demostra a recollida de signaturas que o párroco Manuel de Lama organizou para que fose reposto na súa escola despois do exilio, na súa escola de Morgadáns, e que rematou co doble éxito. Prácticamente todos os habitantes da parroquia asinaron e conseguiuse a reposición solicitada. Cariño e admiración correspondidos por él. Sabíanno os ex-alumnos, sábeno os seus descendentes, declarouno el mesmo na mentada homenaxe dos indianos, e deixou escrito en algúns libros e tamén como aquel no que describe os heráns que adoitaban celebrar nas diferentes parroquias do Val de Miñor. En fin, a Morgadáns e Gondomar cábelles a honra e máis o orgullo de seren a terra da que participaron moitas das iniciativas culturais do noso mestre. Aquí chegou a comunicación de que fora elexido membro do Instituto Histórico do Miño. Aquí creou o poema Lembranza da Tacedeira. Aquí recibiu o nomeamento da Academia da Lingua. Aquí redactou o seu discurso de ingreso, titulado Rosalía de Castro, precursora da fala. Aquí escribiu a maior parte dos poemas de Avicedo e Cabrinfolla. Esperamos que o xenio de Vitoriano Taibo siga colleitando novos libros cada ano e, dende este acto, reclamamos unha vez máis un día das letras galegas para os seus merecementos. Boa noite. Javier, a verdade é que o teu poemario sí me gustou moito, sí. Ademais, sentome moi identificada. Por exemplo, co título, sí. Eu tamén podería facer un tratado sobre os meus males inespecíficos. Que a tortilla ten que estar pouco feita. Pero que dis, macho, corrigo que está así ben duriña, macho. Entra moito mellor. Pouco feita, pouco feita tío. Non chea nada. Que pinches o garfo ese liquidiño aí. Sí, e logo para lavar o prato. Pois que pasa, pura vida. Es que pura vida. Pouco feita, verdad, Javier? El nunca se molla. No. Xa, concretamente teño dous que son como unha pedra no zapato. Por que nos miras así? Seguro que vivo aquí a falar de poesía e non teño ni idea. Ah, claro. Porque aquí o que di palabras bonitas é Javier. Sí. A verdade é que cando lín os poemas de Javier, eu tamén quedei sen palabras. Eu non sei como nunha cabeza poden caber tantas palabras bonitas e que eu nin sequera coñecía. Por exemplo, volatineira, cotovelos, zarotos, pesania... Ágrafa. Opúsculo. Lerchos. Non estaba. Non, que sodes vos os lerchos. Hala. Perdoade, de verdade. Non, pero, Javier, ahora en serio. O teu poemario sí que nos gustou moito e pareceunos tan lírico e épico que por iso quisemos traer con nós, o sea, Pablo Hetero e Izar Magallanes. Sabe para que pois, debusen un pouquiño sobre o teu poemario. Tédelo aí atrás e se verán incluindo cousas que a eles sacoulle a escolma de poemas que lles entregamos. Logo veremos a versión final e logo se queredes facer algunha aportación, eles están abertos, verdade? Sí, non podían dicir que non tampouco. Non lles queda outra. Bueno, é broma, Bueno, pero penso tamén que eles ao mellor precisan unha axuda, un recitado. Ou así, non, Seila? Sí, podería ser, sí. Mellor antes de pasar con eles e que rematen, pois invitamos a Soledad García a que recite o primeiro poema. Así que un forte aplauso, un forte por favor. Aplauso. Thank you.
cando tiña a túa idade, eu tamén quería ser volatineira. Medrar na mirífica orfandade dos nómades notívagos. Madurecer devagar como unha vestal exótica en sumisa. Enoxerada das actividades extraescolares, ausente nas leccións de álxebra e mecánica analítica, criada por bellos fámulos, trapeiros invidentes, bates alopécicos, sempre na compaña de errantes trapecistas e acróbatas centroeuropeos, depresivos, depauperados e malditos. E celebrar os magostos danzando soa nas parases periclitadas das fábulas neorrealistas. E coletar todos os cometas e astros laranxas da Bolí. Reseitar a xeometría impura da modernidade. Non observar xa máis a regra das tres unidades. Escoller outra patria. Refundar o desexo e o breviario misterioso do amor. E dormir polo día nun sergón de algas vermellas, nun leito de orballo celestial, agochada entre as ruínas dun esquecido anfiteatro romano. Eu, como a ti, coñecín as canellas inéditas, o reclamo silente da chuvia baixo as pérgolas metálicas, o realismo máxico nas bacianas dos figurantes, dos poetas submarinos e as miraxes matinais. Porque eu estive na moriscada daquela ireza máxica e musical, das devesas olleiras, dos desmontes grávidos dunha hipnótica clareza estival. Eu fun musa dos caraítas, a primoxénita das marismas e dos delampos sacrílegos, doutora en panxometría da gozosa, delitosa e brumosa periferia. Cando tiña a túa idade, eu era volatineira, ou aprendiz de volatineira, cómplice dos acordeonistas bretóns, dona de case todas as azoteas, funámbula audaz daqueles crepúsculos, exterminados, aniquilados e esmagados. Parabéns, parabéns, aí está, parabéns, Ole, e parabéns, Javier, o lirismo do teu poemario é unha pasada, verdad? Tío, ti pensas que no noso tratado da tortilla poderíamos chegar a ser tan líricos? Seguro que sí. A ver que che parece, Javier. En vez de dicir, cando teña a túa idade, quería ser volatineira, poderíamos facer, cando teña a túa idade, quería ser tortilla. Crecer na mirífica sema das galiñas de Morgadáns. É unha versión un pouco de aquí, pero queda ben, verdad? Tranquilo, non fai falta que te molles, que xa sei, pero logo, Marcos, logo se queres falamos. Si, sí, que che parece? Tú como a fibra, tío. Grazas, tío. A verdad que a min tamén, eh? Ahora só temos un problema. Si. Sí. É que non temos a receta da bocata de tortilla de Nariño. Ostra, é verdad. Levaba cebola ou non? Iso tamén temos que debatilo. Alcalde, vostede prefire con cebola ou sen cebola? Grazas, por Dios, grazas. Isto non acaba aquí, teño que votar. No, espera. Todo. Javier. Sen cebola, me cago. Xa temos un cisma no tortillismo. A ver, por favor. Temos que votar isto en plebiscito. Vale? A ver,
¿Quién está a favor? No, un beso, nada casi, pero a ver, ¿quién está a favor de la tortilla con cebola? Gracias, Marcos, gracias, Juan. Siento moito. ¿Es en cebola? Da igual. Caeme ben. Este está infiltrado, está infiltrado. Caeme ben. Ten en conta que na segunda edición do libro podes poñer bocata, tortilla de nariño con cebola, vale? Sí. E ti pensas que noutras galaxias poden ter tortilla tamén? Ostras, nunca pensar, é unha pregunta boísima. A que non? Tío, porque en Alien non comían tortilla. Creo que non. En ET non comían tortilla. Buzz Lightyear non comía tortilla. Tampouco, a ver... E se lle preguntamos a un home que sabe moito de galaxias... Buah, tío, ¿entendes? Seguro que nunca presentaron o Editorial Galaxia como o xefazo das galaxias, ¿eh? ¡Qué originales, eh! Gracias, somos artistas. Sí, sí. Pois un forte aplauso para Marcos Calveiro, director de Editorial Galaxia. Marcos, unha cousa antes de que empeces. Porque estamos dándolle voltas ao libro, depois ensinamos, se queres. Pero, ¿qué foi antes? ¿A tortilla ou a galiña? Ovo. A ovo. Pero a ver, macho, é evidente. A ver, tampouco mencionamos que é a segunda vez na historia do premio que a Editorial Galaxia participa na organización deste premio e que vai publicar a obra de Javier Rodríguez. Ah, entón a Editorial Galaxia é como o ovo e a galiña. Imos falar o tema xeo. Bueno, tortilla, recordade, con cebola. Sen cebola. Non te mates, tío, que... Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecervos a presenza, simplemente. Por desgraza, nestes tempos que corren, a cultura e asistir a un acto cultural sigue sendo un acto de militancia quasi política. Así que agradecer moito a vosa presencia en comparación cos milleiros de xente que está aí nestes momentos no campo de fútbol, cando pasei aí que había un feixe de vehículos aparcados. Celebrar tamén, evidentemente, a Vitoriano Taibo no seu 138 aniversario, agradecer a presencia especialmente da súa familia, celebrar a preadolescencia deste premio, o Vitoriano Taibo, 14 anos, pero a pesar de que é un premio, por así decirlo, preadolescente, eu creo que calquera que lea a nómina dos gañadores destas 14 edicións se decata que uns dos premios de referencia da poesía galega, só por citar algúns nomes, Carlos Negro, Elvira Ribeiro, Silvia Penas, Fran Davila, Arancha Nogueira, a gañadora do anterior ano, que foi membro do xurado. Eu simplemente agradecer o compromiso coa cultura do Instituto de Estudios Millonanos que convoca o premio, a colaboración evidentemente do Concello de Gondomar e da entidade local de Morgadáns na colaboración na celebración do premio, e simplemente eso, volver a repetir que nestes tempos que corren que viva a cultura e que viva a poesía. E tamén agradecer este fantástico acto onde hai música, hai verso, hai palabra, hai interpretación, hai risas, que me parece unha forma moi orixinal de celebrar un premio de poesía. Moitas grazas a todas e a todos. O que outrora soubo a mel, eu maldigo a cordura.
vas a hacer chorar. Dende aquí maldigo, dende aquí maldigo, dende aquí maldigo esas bagoas de sal. Dende aquí maldigo, no me vas a hacer chorar. Dende aquí maldigo, xa está. Que, vos que? E o bocata de tortilla onde está? Eh? Parece vos normal? Pintades o de buso tortilla ou que? Eh? Xa vale, estás tardando. Pode... No, no, que esté no, pouco feita, eh? Pouco feita, non con lle fagas caso, eh? De cebola nada, eh? Ni se chocorra. Con cebola, sí? Podedes falar, eh? Ai. Vale, podes saber que fai un pedazo de tortilla aí? Pois que vai facer? Que no libro falan de tortilla, que non te enteras. E que faz cada pregunta, filla? Ai, de verdade, que non se leo o poemario, seguro. Que va. Mira, no libro di: bocata de tortilla do Nariño, sempre para levar. Estamos sendo literais, muller. Claro, claro. É que... É que, a ver, non colle unha, eh? Sí, sí. Ti podes pintarnos a nós coa tortilla aí, que, pero que xañados con o noso perfil bo, eh? Fai a min, ben guapo aí, papando un bocata de tortilla, así, así con este perfil, mellor, vale? Mellor a min cun bocata de cebola. Eu saio mellor nos debuxos, fai a min, anda. Mira, eu xa non aguanto máis, non vos aguanto máis. Ai. Así que mellor vou pedir consello. Juan, Juan Hermida, bueno, ti seguro que sabes tratar con xente como a estes, porque, a ver, es profe de bioloxía nun colexio, estes veñen sendo como a nenos. Ou peor, ou peor. Juan, nin caso. Así que algún consello? Ay, si no, grazas si... por chamarme adolescente. Facía tempo xa que non me chamaba. Imprevisible, eh? Non sei se vou, eh? En fin, bueno, xa que estamos, pois agora pasamos con Juan Hermida, director do IEM. Un forte aplauso. Juan, unha cousa entre nós, a esa nin caso, é a mítica repipi que está aí na clase e que só mete merdas, sabes? Non te preocupes, os pelotas me caen fatal. Ai, grazas. Eso que te pasaba a ti, eh? Ten pintaza a bocata, eh? Ai, ostras, pues sí. Bueno, non sei se unha hamburguesa ou un bocata... A ver, caladeo! Non pasa nada, eh? Non pasa nada, que é unha broma. Bueno, boa tarde. Boa tarde a todas e a todos. Eu tamén quero darvos a... as gracias por la vosa presencia aquí, especialmente a familia de Vitoriano Taibo, a quen lle envío unha agarimosa aperta. E hoxe é un día especial, non só por todo aquilo que se celebra hoxe, permitidme que incorpore a este día especial que hoxe é o Día da Terra, un día moi importante donde, bueno, pois non debemos olvidarnos do planeta no que vivimos, non? Antes falaba Marcos de... ese acto de militancia ou de resistencia, ¿no? Ou acudir aquí en vez de estar en outros sitios máis populares. A verdade é que si un pensa nas motivacións que seguramente Vitoriano Taibo tiña para mellorar o seu entorno, como parece que así foi, ¿no? Marcando a toda unha xeración, pois a verdade é que eu moitas veces me pregunto si realmente xa casi pasa un século, si realmente avanzamos tanto, ¿no? Si realmente a sociedade avanzou tanto. Vendo o comportamento da sociedade e vendo como lexislan os nosos legisladores, eu teño serias dúbidas e me temo que melloramos moito na confección de un disfraz de sociedade moderna, igualitaria e do século XXI, pero non deixa de ser un disfraz, ¿no? Dende logo, no IEM, no Instituto de Estudios Millonarios, vamos a seguir mantendo o noso compromiso coa cultura,
coa mellora da sociedade a través do coñecemento, mediante divulgación, mediante investigación, e aí non vamos a cesar nunca, ¿no? Por lo menos mentres teñamos algo de forza. Bueno, paso, eu quería agradecervos, ¿no? Porque ao IEN tócalle agradecer de corazón, ¿no? A todas aquelas persoas que tivestes moito que ver en todo isto, ¿no? Especialmente a todos os membros do IEN que traballastes e que levades traballado arreo dende hai moitos anos para que non só isto pudera materializarse, senón para que se manteña ano tras ano. Quero agradecer tamén a Editorial Galaxia, que xa é o segundo ano que está con nós na organización deste premio. Por lo tanto, Marcos, transmítoche os nosos agradecementos. E, por suposto, tamén a outras entidades que sempre estiveron presentes no noso labor, ¿no? Nomeadamente a entidade menor de Morgadans, ao grupo de gaitas Valdemiñor tamén, porque sempre estivo presente neste acto, e ao taller de Meixoeiro, que fixo aquela peza diseñada por Fino Lorenzo, ¿no? Por suposto, deixo para o final ao Concello de Gondomar, a Paco, ao seu alcalde, pois tamén por apoiarnos, ¿no? E por seguir mantendo, apostando por este premio, e desexamos que así continúe, como decía antes, ata que aguantemos, ¿no? Javier, eu solo che quero dar os parabéns unha vez máis por acadar este premio. Eu tamén lín o libro e me parece tamén bastante revulsivo, e a verdade é que, pois nada, os meus parabéns de corazón e moitísima sorte no que veña a continuación, ¿no? Sin máis, pois unha vez máis agradecervos a vosa presencia, e viva a cultura e viva ese acto de rebeldía que non cese nunca. Moitas gracias. A ver, Sergio, eu penso que do libro a Marcos non o vi moi convencido. A verdad. Non sei se é porque non lle gusta moito a tortilla, pero estou pensando que o mellor para conseguir ese libro temos que estudar un pouco a Javier, seguir os seus pasos. Sabes? Que te parece? Total, eu non lles vexo con moita pinta de querer publicar sobre o noso bocata de tortilla. O tratado da tortilla. Bueno, o caso, vamos a empezar. Este é o segundo ano consecutivo que unha persoa nada en Ourense gaña o Vitoriano Taibo. Outro de Ourense, en serio? Sí, sí, sí. Nos aquí, sobre todo en Pansón, por exemplo, pero tamén, non sei se en Gondomar tamén, chamámoslles paragüeiros as persoas que veñen en Ourense de turismo, pero parece ser que tamén veñen a gañar premios de poesía. Ah, por certo, ao acabar o acto, tenemos un stand na porta onde podedes mercar o libro do gañador. E tamén pedirlle unha firmiña, sí. Bueno, pois nós non somos ourensanos, así que empezamos mal. Pero teño unha idea boísima para o noso tratado da tortilla. Ese empezamos o prólogo cun chiste. Bueno, antes do chiste, dicir que ti non és poeta, non somos profesores, non temos nada publicado, porque Javier ten publicado en galego do Arcano Boda Transparencia, creo que dicen ben, perfecto, e tamén unha casaca escarlata. E depois en castelán ten Preludio de la Ceguera, e Corredora de Fondo. E nós estamos tratando de facer o Tratado da Tortilla. A ver, Corredora de Fondo, Tratado da Tortilla, bueno, máis ou menos. Suavemente engancho o título. Sí, bueno, a ver, conto o chiste. Sí. Que lle di unha tortilla a un garfo? Non me piques, que teño máis ovos que a ti. Ves? É un éxito. Mamaxiña. No, moitas grazas polas risas. Perdoade, non é o seu. Outro día díxome por que as focas sempre miran para arriba. Pois porque estaban os focos. Ui, sabes, pero, ui, que ilusión, que ganas de escribilo. Veña. Mellor casi que para falar do libro, a ver se aprendemos algo. Estaría ben escoitar a acta do xurado, non? Para iso invitamos ao secretario do xurado, Jesús Rodríguez, un forte aplauso.
Graciñas, boas tardes a todos e a todas. E vamos a proceder entón á lectura da acta do ditame do xurado do 14º Premio de Poesía Victoriano Taibo. Reunido o xurado do 14º Premio de Poesía Victoriano Taibo, que convoca o Instituto de Estudios Miñoráns en colaboración co Concello de Gondomar e coa Editorial Galaxia, integrado polas escritoras María Campo, Oriana Méndez e Arancha Nogueira, gañadora da edición anterior, así como polo escritor e editor Marcos Calveiro en nome de Galaxia e tamén por Miguel Anxo Mouriño en nome do IEN, resolve por maioría que o libro gañador desta 14ª edición sexa o poemario co título Xeración, breve tratado de males inespecíficos, que, unha vez aberta a plica, resultou ser da autoría de Javier Rodríguez González. O xurado valora que a obra constitúe a crónica dunha xeración que se trascende a sí mesma, chegando a expresar un auténtico manifesto contra a cultura da cancelación, na medida en que a memoria, tamén a recente, marca o momento actual e proxéctase nun diálogo caro futuro. O poemario contén un alto interese histórico-cultural, ao mesmo tempo que se expresa cun léxico depurado e un ritmo áxil, ofrecendo unha proposta poética do devalar da existencia. Por outra banda, o xurado decide nomear finalistas os poemarios presentados baixo os lemas As palabras do sur, 831 ur, Para a misa do can esta torsión e Porque a noite é longa e é a noite, en Gondomar o 5 de novembro do 2022. Queremos agradecer ao xurado o seu esforzo e colaboración desinteresada no traballo de lectura e escolma dos poemarios. Grazas a todos por acompañarnos. Mercar unha das copias do libro, tamén pedirlle que os asine o libro. E agora queremos, Javier, que afines un pouco o oído, porque temos unha sorpresa para ti, vale? Así que vamos a baixar un pouco as luces, vamos a subir as luces en piano e a disfrutar. Sangre.
Quédate un segundo. Gustouche? Recoñeciches os versos, non? Bueno, pois esta versión musical dos poemas de Javier foi interpretada e composta por Lucía Doval. Un forte aplauso. Oiche, Sheila. Dime. Ti cando eras pequena, mirabas Bola de Dragón no Sabarín Club? E iso que ten que ver agora? Non sei, é que outro día estaba lendo aí os poemas de Javier e... explotoume a cabeza. Ah, e iso por qué? Porque agora doume conta... que de neno non o miraba, non me daba conta. Pero de que o maestro Roxi era un abusador. Ah, pois a boas horas, se estaba clarísimo. A min facíame gracia, pero claro, agora dende outra perspectiva... Home, muller que entraba na casa, muller que manoseaba, xa me dirás. Xa. Ademais, como dicía Javier, non ninguén poderá desmentir que Muten Roxi foi cancelado. Bulma, eu si te creo. Xa. Javier, grazas por dicir as verdades deses mitos. E agora, demos un forte aplauso ao 14º gañador do Premio Vitoria no Taibo. Efectivamente, entregan o premio o alcalde de Gondomar, Paco Ferreira, e o director do IEM, Juan Hermida. Don Francisco Ferreira, alcalde de Gondomar, don Juan Hermida, en representación do Instituto Estudos Miñoráns, don Marcos Calveiro, de Editorial Galaxia, a todos os membros do Teatro de Oar, tamén os familiares de Victoriano Taibo, señoras e señores, prezados amigos todos, moi boas tardes. Quero comezar, aínda que pode resultar un pouco tópico, e xuro vos que non é retórica, aínda que isto tamén sexa, en certo modo, un lugar común, expresando o meu agradecemento ao Instituto de Estudos Miñoráns, ao Concello de Gondomar, Editorial Galaxia, polo seu valiosísimo labor cultural, e tamén a todas aquelas persoas que organizaron ou participaron de algún xeito neste fermosísimo acto de entrega. E claro está tamén o autor da peza escultórica, Fino Lorenzo, e a carpintería Meixo Ello. Se mo permitides, pois isto atinxe se cadra unha dimensión máis persoal, quixera dicir que grazas ao obradoiro poético fixen algúns novos amigos. Maioritariamente foron amigas, si, elas, as poetas coas que tiven a fortuna de parolar, ás veces en tarnes invernais chuviosas e xélidas, a 500 km de distancia ou se cadra máis. Tales encontros virtuais foron, en realidade, ágapes bendicidos polo entusiasmo común da invención lírica, dese pulo taumatúrxico, salvaxe e indomeável da poesía, en fin, como enfermidade concitadora de tantas emocións e vivencias. Da poesía, sí, que sigue sendo o gran milagre do mundo, como naquel inesquecible e tantas veces evocado poema do xenial Luis Pimentel. Daquelas conversas e recitacións, da vibrante música verbal declamada en carne viva, cinguidos todos por un lume imaginario máis acolledor e familiar, gardareis sempre unha vívida lembranza. Esta é, sen dúbida, unha ocasión idónea para confesar, con certo rubor, que houve un pouco puiden ensinarlles, máis que elas aprenderonme proveitosas leccións literarias. Quede constancia, pois, da miña gratitude. Aprilis tempore, xa todos recordades, cando a tenra mocidade ferven amores. Hoxe de novo polas terras do Valmiñor, que visitei hai uns meses,
Sí, neste día de abril, véspera do Día do Libro, nesta exuberante primavera galaica, coa que non poucas veces fabulei e a súa promesa de incesante resurdimento e plácida mansedume solleira, que ven a convidarnos ao recollemento vital, a solitaria divagación sen lindeiros, a un salutífero esparexemento do espírito. Estou convosco para a entrega dun premio literario que leva o ilustre nome de Victoriano Taibo, fillo adoptivo de Gondomar, poliédrica e activísima figura intelectual, como tantas prestixiosas voces lembraron ao longo destes anos, en ocasións semellantes, se cadra a deste sábado. Nesta inmerecida posición, como torpe e tatexo menestrel, non podo deixar de gabar o defensor da lingua galega, o home estreitamente vencellado ás irmandades da fala, o articulista fecundo, colaborador asido no Tío Marcos da Portela ou na Nosa Terra, entre outras publicacións senlleiras, o académico, o lúcido lector de Rosalía e Pondal, Manuel Antonio Cabanillas, ao mestre, palabra nobilísima, admirado, que xerceu a docencia durante algúns lustros en Morgadáns. Entre as súas virtudes, algúns destacan a rectitude moral ante as injustizas. E non hai que referirse soamente a aquel penoso episodio do desterro en Villalar de los Comuneros. Os nosos, felizmente, non son aqueles lóbregos tempos para a creación literaria. Os nosos desafíos e atrancos, como digo, son ben distintos, pero xa máis pode faltar a fouteza na peridosa singradura. Rúa do misterio, de cote adiante, redemuiños do vento, do río, da brétema e do mar, rúa do misterio, rúa da saudade, camiño de misterio. Como sinala Marta da Costa, o poeta camiña sempre cara adiante, male a saudade e o misterio, sempre camiño da terra. Ou, se preferides, co inefeável hálito vitalista de Lois Pereiro, cabe proclamar unha vez máis aquilo de amarte vida, amarte case sempre, inda que sexas dura e leves entre medias, piedade e odio intermitente. Imagino que moitos dos aquí presentes lembrarán que hai algo máis dun ano, neste mesmo atril, Arancha Nogueira falaba das escasas ocasións coas que contan os poetas para poder expresarse, e que estes apenas son escoitados. Eu penso na célebre metáfora bodeleriana dos albatros, fustrigados pola incomprensión e a bárbara indiferenza dunha sociedade embebeda de materialismo. Como a polisóns agochados nas marxes, nos suburbios dun monstruoso, colosal parque temático, como a lánguidos seres vilipendiados baixo a férrea dictadura da trivialidade posmoderna. Os poetas seguen resistindo, os dementes expedicionarios, os audaces e temerarios exploradores da vertixe, ou cos versos de María do Cebreiro, daqueles que escriben a corpo descuberto, os que fan da súa obra un deporte de risco, pagando coa propia vida cada mísera liña da súa escrita. Pois iso, digo-vos, hoxe, que ninguén pode mandar calar a beleza. Moitísimas grazas de verdade a todos. Pero antes de marchar, temos que falar do aporte que están a facer Pablo Otero e Izar Magallanes. Así que, se queredes facer algún dos catro, un último aporte de buso, se o podedes poñer en grande para que o vexa todo o mundo e que non colla perdoades e pillades tortículis. Está agardando. Podemos contar un chiste, bueno, mentras garda? Non, mellor non. Que conste que me gusta moito que puserades aí o bocata tortilla como se fora un ovni ou un ente divino. Iso é arte, amigo meu. Sí. Se tedes algún aporte, Javier, que crees que falta aí da túa obra, adiante a túa oportunidade. Se non botades en falta ou queres máis tortilla, podes dicilo tamén, non te preocupes. Bueno, deixamos o silencio como un sí, sí que no. Non temos máis aportes. Tamén dicir que logo, se queredes esta lámina, pois podemos enviála por correo electrónico, estará nas redes sociais e tamén para quen a desese, vale? Bueno, volvemos ao libro da tortilla, non? Iso non funciona. Temos que buscar
outro camiño. O que precisamos é un lema. Sí, pero espera. A ti o do Frente Popular da Tortilla, que te parece? Ostras, eso é boa, eh? Iso para unha continuación, unha secuela, non? Sí, porque a mellor se facemos o Tratado dos Grelos, queda mellor. É boísimo. É boísimo, sí. Tortilla con grelos para todos. Puede ser un bo lema. Tíos, que agora estamos en campaña. Ostras, bueno, vai empezar en campaña. Oh. Sí, podemos buscar un lema así chulo, por se quere algún, ostras, algún dos políticos. Algo potente, sí. Sí, algo potente. ¿Qué puede ser? Bocata de tortilla para todos. Buísimo. É pegadizo, super pegadizo. Alcalde, ti quero que te imagines, vale? Que pensao. Ti vas a sacar as fotos da campaña, sí? Entón, ti miras aí a cámara, poste moi serio, así, cun pose de forza, e dis... Gondomar. Bocata de tortilla para todos. É brutal, tío. Fuá, que buísimo, é brutal. Tío. A mí xa me gaña. A ver, non sei se tes lexido xa o que vas dicir, pero bueno. A ver, se queres mercar a idea... A mellor o libro non nos dá, pero o lema... Pero bueno, por que falamos do alcalde? Porque o Vitoriano Taibo, o premio Vitoriano Taibo non sería posible sen o Concello de Gondomar. E tanto. Entón queremos pechar este acto cun experto en discursos. Un forte aplauso ao alcalde de Gondomar, Paco Ferreira. Bueno, grazas. Eu estaba pensando por onde me van a dar... para presentarme, pero bueno, ainda foron bastante generosos. Eu tendría que decir que 4 anos máis tortilla. Ese sería un bo eslogan. E tendría que decir tamén 20 ou 30 anos máis Vitoriano Taibo. E non o digo por min, digo porque o Vitoriano Taibo ten que estar por encima dos partidos políticos e das ideoloxías, como tamén o ten que estar a cultura. Por lo tanto, veña quen veña, o Vitoriano Taibo ten que permanecer do tempo moitos anos. E, dende logo, levamos 14 anos co Vitoriano Taibo. Comenzou da entidade local de Morgadáns, para que despois sufiu aí unha pequena crisis, fora retomado hai 8 anos por o Concello de Gondomar, porque non podía deixarse caer este certamen. E non é mérito do quen vos fala, é mérito de todos. Por lo tanto, aí queda eso, non? E levamos pues, todo este tempo co Vitoriano Taibo. E levamos facendo cousas para fortalecer máis a figura de Vitoriano Taibo, entre elas, do 2019, pois, decir e aprobar entre toda a corporación de que Vitoriano Taibo é fillo adoptivo do noso Concello de Gondomar. E o IEN está aí constantemente, ano tras ano, falando do Vitoriano Taibo, o Concello tamén, a todas as institucións, e, dende logo, todos os que estades aquí presentes, non? Falan do Vitoriano Taibo. Eu, cando falo destas cousas, sempre teño que facer mención a aqueles eruditos que estaban en Roma, que se chamaban os senadores, que eran verdaderamente ilustres. Nos temos sempre 3 senadores aquí, presentes do Vitoriano Taibo. Un é Xulián, outro é Carlos Meixume, e outro é Miguel, que hoxe non está. Son verdaderamente os 3 pilares fundamentales, non, da cultura, representativos aquí, do IEN, do Vitoriano Taibo. Tambén vos digo, por vosas pilas, porque detrás ven xente con forza, como Antonio Soliño, como aquí esta moza que está ao lado. O sea que, calquer día, quitan vos a túnica morada. E, ben, bromas aparte, a verdade é que isto é unha sorte. É unha sorte ter o Instituto de Estudos Miñoranos, é unha sorte ter xente ao fronte como Juan Hermida, unha persona reivindicativa, inquieta, rebelde, inconformista, pero capaz de facer cousas que outros non farían, e ademais cunha capacidade intelectual moi boa. Deu serie pero a bioloxía. Se se dera por a poesía, estaría aquí recollendo seguramente un premio, pero tempo a tempo. Grazas tamén a Galaxia, porque con eles demos un impulso e un paso adiante pois da publicación destes documentos tan magníficos e estes poemas, non? Por lo tanto, levamos 2 anos aquí xa con vos, encantados, eu creo que é bo. E que quere decir? Bueno, eu espero que algún día, xa non quero falar de Vitoriano Taibo, do que foi, do que fixo e todo, porque xa falamos, xa falastedes, non? Quero decir do que nos queda por facer, do que nos queda por falar de Vitoriano Taibo. Sempre este acto se facía por aí por novembro ou así, non? Era un mes sempre de tristura, frío,
de difuntos e, bueno, sempre tiñamos aqueles problemas ca choiva e que facía frío. Pero despois apareceu Galaxia e como lle coincidía ademais moi ben estas datas e tal, trasladámolo a abril. E, bueno, para o ano que ven coincidirá co día do libro, se todo cuadra. Hoxe é a véspera do día do libro. Por lo tanto, xa é significativo. Por lo tanto, empezamos en novembro, acabamos en abril, e eu espero que máis ben a corto prazo algún día poidamos celebrar o Vitoriano Taibo con letras mayúsculas e dunha maneira forte o 17 de maio, o día das letras galegas, o día verdadeiramente donde teñamos que recoñecer a figura de Vitoriano Taibo como un dos grandes que merece ser, ademais, recoñecido ese día. Vamos camiño delo. E posiblemente vai a depender de nós, que sigamos da loita constante de manter presente, entre outras cousas, este certame. Por iso é importantísimo continuar con el, inda que sexa a base de esforzo e de tesón, porque sin isto, sin Galaxia, sin xente como Xavier e sin xente como vos, nunca Vitoriano Taibo vai a conseguir que o 17 de maio se fale del. E é a asignatura que temos todos pendiente. Por lo tanto, eu pido aí unión, forza, manter isto do tempo, traballar conxuntamente e verdadeiramente por a Vitoriano Taibo, donde todos queremos, que é do máximo en ese día tan sinalado. Bueno, para rematar, voume a dedicar solo a falar de dúas persoas, da familia de Vitoriano Taibo, de Gloria, e de toda a familia, que se sabedes que sodes tremendamente ben acollidos aquí, por todos nós, moi queridos, e que sempre estaremos agradecidos de que estedes aquí presentes e que, ademais, sexades a representación viva de Vitoriano Taibo. Moitas grazas un ano máis por estar sempre aquí. Sabedes que a vosa casa e que vos queremos igual, tanto, non vou a decir máis, como Vitoriano Taibo. Por tanto, un forte aplauso, sobre todo para a súa filla, para a Gloria. Gracias por estar aquí. E remato xa falando de Xavier. Eu, a ver, non me quero tirar tampouco demasiado a moto, porque eu non son un gran experto, non son unha persoa tan erudita como todos vós, pero sí que moitas veces simplemente con escoitar e leer brevemente un párrafo de unha poesía, pois detectas que che gusta, e a mí non sabes por qué, pero que che gusta. Entonces a mí pasou un meso contigo, que dende logo, pois do pouco tempo que levamos xuntos, me parece unha persoa boísima, no? Espléndida, me sorprendeche positivamente a capacidade narrativa e sobre todo a capacidade de conxugar todo ese vocabulario tan técnico, pero ao mesmo tempo tan fluido e dulce, no? Cando escribes, que é unha maravilla. Hasta xa diría que escribes mellor que falas. A verdad, porque estabas aquí e isto que le echeos aquí daba para publicar e para facer xa un libro, porque a verdade a mí me sorprende moitísimo. E bueno, pois oye, parabéns. Espero que te traten ben, que te traten ben aquí os do IEN, os de Galaxia, que volvas por aquí e que non se che ocurra pois volver a ganar o Vitoriano Taibo en dos anos, esos, non pode en uns anos, non? Hai que esperar. Por lo tanto, moitas grazas a todos. O dito, e para rematar, todos xuntos para que Vitoriano Taibo teña o seu día o 14 de maio, que o merece. Moitas grazas. Saímos nos das llevadas. Moitas grazas, alcalde. Bueno, tamén moitas grazas a todos e a todas por estaros aquí connosco. É o momento de deixar, se podedes, o debuxo final para que vexa todo o mundo. Eu acaban de torcelo. Que non ven pola túa culpa, que sempre estorbas. Sinto. Aí, vale. Vale, e con este debuxo tamén vamos a aproveitar para presentarnos, non? Sí, somos Teatro do Bar e somos Sheila, Pedro e Sergio. Estamos moi agradecidos de estar aquí. Grazas.
Bueno, tamén parabéns a Victoriano Taibo, parabéns a OIEM e tamén parabéns a ti, Javier. E nada, ata o ano que ven, ¿no? Ata o ano que ven, no? Bocata de tortilla para todos. Soños do Edén, unha illa no medio do mar.